Rueda puxo en valor a procura da excelencia do alumnado das universidades galegas. Hoxe os premios Ángela Ruiz Robles recoñeceron o mérito de 790 estudantes de todas as ramas. O Palacio de Congresos de Santiago de Compostela abriu esta mañá as súas portas para albergar o acto de entrega dos premios Ángela Ruiz Robles de excelencia académica ao alumnado de grau universitario. Esta audición recoñeceuse a valía de 790 estudantes das universidades galegas de todas as ramas de coñecemento, logo de conseguir as mellores cualificacións nos seus graos os cursos 22-23 e 23-24. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, asistiu á entrega e afirmou que estes galardóns son un reflexo da Galicia que aposta pola excelencia, a igualdade de oportunidades e o coñecemento como motor de progreso. E a educación e a xente que está no sistema de educación, tanto, por suposto, os docentes, que son fundamentais tamén, como os alumnos e as alumnas que, ano tras ano, durante moitos anos, pasades polas aulas intentando dar o mellor de vós. E como sempre quen se esforza, normalmente se esforza con sinceridade, acaba destacando, isto hai que recoñecelo. Eu estou moi orgulloso de que se sades unha parte moi importante desa calidade que queremos que se recoñeza, que se aplauda e que se exporte ao mundo, aquel que desese exportalo. O titular do Goberno galego insistiu en que a excelencia tamén se mide pola igualdade de oportunidades e destacou que Galicia é a primeira comunidade cun sistema completamente gratuito dende a etapa infantil ata a universidade. Ano tras ano vemos que aquí hai potencia, que aquí hai moitísima xente e creo que é fundamental para o futuro que sigue creendo que esforzarse, superarse, invertir no futuro vale a pena. A Xunta destina preto de 2 millóns de euros a estes premios co obxectivo de incentivar e recompensar o esforzo e a excelencia académica.